Aquí non houbo coldos nin aldamas. Eso pasou no Goberno de España. En Galicia, afortunadamente, non sucedeu e, polo tanto, non temos nada de que avergoñarnos. Acaba de rematar a comparecencia do presidente da Xunta na comisión que investiga os contratos do Goberno galego, entre eles a construción do Hospital de Vigo. Alfonso Rueda defende a legalidade de todas as actuacións do Executivo galego. O Hospital de Vigo foi construído do único xeito que era posible construílo no momento en que se fixo. Todos os contratos da Administración Autonómica son sometidos, teñen que selo, os controles exixibles. Contratar con empresas dentro do ámbito da Administración Pública é algo habitual, pero non estamos a falar disto, sino da existencia de empresas que dispararon o seu beneficio de maneira estratosférica e que manteñen un vínculo común. Entre os seus directivos hai familiares do Partido Popular e de altos cargos do Goberno. Un informe do Consello de Contas que supoño que vostede coñece que é demoledor e que di que un número moi pequeno de empresas acapararon, por exemplo, en 2021, o 66% do importe adxudicado por contratos de emerxencia. O obxectivo da nesta comisión non é alcanzar a verdade, senón crear unha cortiña de fume, coa que tapar o pestilente cheiro á corrupción que sae do Palacio da Moncloa, ou como se di últimamente en ámbitos fiscais reservados, poñer un pouquiño de cianuro.